Moi bo día e saúdos dende Outes. Eu son Manolo González e dende xuño deste ano son o novo alcalde de Outes. Para min é unha honra poder saudar a todos os veciños e veciñas de Outes en Bos Aires que forman parte desta asociación, a Unión de Residentes de Outes en Bos Aires, que ni máis ni menos cumpre este mes de novembro. Hoxe mesmo entendo que cando me estades vendo o seu 109 aniversario. Para nós é unha honra e unha sorte poder contar con esta asociación no outro lado do mundo, non? A verdade é que a pegada e a importancia da emigración para toda Galicia, en concreto para o Concello de Outes, é enorme, non? Nós temos boas mostras, por exemplo, o Colexio do Cruceiro de Roca. Agora mesmo, por certo, estamos restaurando como exemplo do esforzo que fixeron homens e mulleres de Galicia, en este caso de Outes do noso Concello, para tamén axudar a ter, en este caso, unha mellor educación na súa terra, no seu Concello de nacemento ou no Concello onde naceron os seus pais e os seus avós. Eu agardo que teñades unha xornada feliz, agardo que este 109 aniversario sexa o preludio de outros 109 anos, polo menos, e sabedes e saberedes que temos e que tendes aquí en Outes a vosa casa para cando queirades. Un saúdo, unha aperta e grazas a todos.